Ola a todos, xa sabedes que os músicos vellos e os gaiteiros vellos pros de Alalá son unha debilidade. Gústanos escoitalos, gústanos a súa vida, o seu pensamento, a súa maneira de entender e de disfrutar da música tradicional. E o protagonista do Alalá desta noite é un home fantástico, ten 84 anos, chamase Javier Rodríguez, é algo máis que un gaiteiro. Porque sí, ele empezou tocando a gaita con seu irmán, co pequeno, cando apenas tiñan 9 e 13 anos, ían por festas, romerías e ruadas. Pero despois, un bo día veuno o director dunha banda e dixolle: Javier, ti deberías estudiar solfexo. E así o fixo, ao pouco tempo xa estaba tocando saxofón naquela banda. Despois do saxofón, claro, colleulle o gusto e decidiuse polo acordeón. E foi a Madrid 4 meses buscando o mellor profesor de acordeón. Cando volveu, montou un dúo co seu irmán Ginés e percorreron os salóns de baile que había desde Meira ata Asturias. O tempo foi pasando e aquela etapa rematou, pero Javier seguiu estribillando ca música, formou un coro cos veciños e cando iso rematou, pois seguiu tocando e agora con 84 anos toca co grupo folk Leña Verde de Pol. Non me digades que non ten mérito, leva toda a súa vida pegado á música e hoxe nós estamos aquí encantados de poder escoitalo e de poder coñecelo. Esta noite en Alalá, Javier, o gaiteiro de Andión. Este é don Javier, como din eles, e como a todos os venres á noite, sen perder un desde hai 14 anos, asiste puntualmente ao ensaio co seu grupo Leña Verde. É sorprendente ou non? Isto é vitalidade. Cando empezou a tocar con eles, a maioría eran nenos, así o queren tanto. Poucos grupos de música folk poden presumir de ter entre os seus componentes a un bello gaiteiro con mayúsculas, como a él, que ademais de ser amigo, por riba das diferencias de idade, apórtalles toda a súa inmensa experiencia, a capacidade de tocar varios instrumentos, a formalidade dun músico profesional que sabe que hai que tomarse en serio os ensaios e que ao mesmo tempo disfruta enormemente da alegría da festa que montan ao estar todos xuntos. A primeira vez que toquei con el nunha festa, sendo eu rapaz, sendo eu neno, chamoume a atención, estamos falando de ti, Javier, chamoume a atención que Javier sabía as pezas que eu sabía tocar e que me enseñaba o meu mestre, non? Eu nese momento tomei consciencia de que formaba parte dunha cadea, non? Un señor maior, e eu podía, que era un neno, podía tocar as mismas pezas que el. Desde logo, para nós é un exemplo de ilusión, de xuventude, porque aquí hai xente moi noviña, pero máis que Javier, non. Ensaiamos hasta as 2, as 3 da mañá, non, Javier? Hai anos facíamos pasarrúas moi longos, Javier xa era unha persona maior. Nunca Javier se queixou nun pasarrúas. A nivel de ilusión e de sabedoría, porque é un gran músico, ao largo de toda a súa vida adquiriu unha formación e unha bagaxe increíble, pois é un disfrute semanal estar con él. Ensaiando estas 2 da mañá, que non che berran na casa. Angustia non che berra, di Javier. Agora Angustia xa vai con unos ás veces. Ti estás a gusto con eles. Sí. E sabes que eles te queren un montón. Moito. Falan maravillas de ti. Moito. Fala e afano. Dende logo, para as xeracións que poden convivir con el, que podemos convivir con el, dende logo é un luxo, non? Sobre todo a xente daqui, a xente de Leña Verde, e os gaiteiros que poden estar tocando con el, non? Que son veciños e que poden estar con el, compartindo tantas cousas e vendo como toca, aprendendo o seu repertorio, non? Iso, sobre todo, para a xente que é de por aquí, ten que significar moito, non?
E ves tú tamén, Hugo? Como está ben. Antes, neste mesmo sitio, celebrábase moito trigo, moita pataca, todo eso. Pero, claro, agora a maior parte é dedicado ao leite, e fai falta comida para as vacas, e houve que cambiar de cultivo. E isto antes había aquí moitas parcelas, então agora está concentrado. Había 49 parcelas, e quedaron 6. E agora está moito máis cómodo, porque agora Suso mismo vai agora aí e revolve o trator cómodamente. E de outra maneira, pois, a ver. As necesidades cambiaron e as leiras tamén. Pero Javier está contento de ver como traballa hoxe o seu fillo Suso. En 20 minutos é capaz de remover a mesma extensión de herba que antes lle levaba a 4 persoas varias horas, á man, facendo colmeiriños para que se case e despois poder guardala para alimentar o gando no inverno. Suso, desde ben neno, decidiu que había seguir cas vacas, igual que fixera seu pai e seu avó. Daquela nacía un xatiño, criábamoslo na casa hasta que tiña un peso determinado e vendíamolo, que era os ingresos que había. Era para carne. Agora, despois, últimamente, xa comprara aí 2 vaquiñas que daban algo máis leite, sobraba de facer o queixo para a casa e sobraba un pouquiño, íbamoslo entregar aí a un camión. Eu era pequeno, podía ser pois polos anos 60 ou por aí, foi cando empezaron a mandar algo de leite ao meu, pois recollía aquí un señor con 2 bidós nunha bicicleta, acórdame perfectamente, no portaequipos da bicicleta, e iba con un medidor, ala, tú 3 litros, pumba, tú 5, tú 8. Eso es. Hoxe ordeñan milleiros de litros ao ano, e grazas a que se asociaron con outros veciños, Suso e a súa muller Sara atenden 190 vacas, e aínda así poden ter algún día libre e vacacións, algo impensable no tempo de Javier. Pero para chegar a isto tiveron que facer inversións moi fortes, ás que lle resulta difícil facer fronte. O leite non ten un prezo mínimo, así que non saben de que capital van dispor en cada momento. E dese xeito, ningún premio Nobel de Economía sería capaz de levar adiante unha empresa. Este momento é o peorciño de todos. Tuvemos os malos, tuvemos os bons, e, bueno, eu non sei, a verdade é que neste momento non nos dá pos costas. Lévannos o leite, cobrámolo o 20 ou 25 do mes seguinte, pero cobrámolos o que nos dan, vaya, o sea que nós non podemos nin decir, no, eu quero a 27 céntimos, nin a 35, nin a 42. É o que che ven e listo. Oye, se non estás a gusto, vaite pa outra non te colle. Oye, fainos falta leite, muxí, veña, comprai vacas e muxí, e agora vendeinas ou sacainas ao pasto, ou tal, de aquí. Manexannos como queren, de verdad, non somos naide, pero bueno, ainda non nos van jorbar desta volta, me parece. A cousa non está fácil, pero de non poder vivir das vacas, habería menos xente aínda en Andión. Tamén aquí moitos veciños tiveron que irse para gañar a vida, mesmo Ginés, o irmán de Javier, que se empregou nun hotel na Coruña. Javier tivo sorte de poder quedar e formar unha familia no lugar onde naceu. Está onde sempre quixo estar. Hola, buenos días. Eu decín aquí. Bueno, tuvemos mala suerte, porque eu nací no 1926. E a miña mãe morreu no 1935. Tiña 39 anos. A vida de Javier quedou marcada pola terrible perda de súa nai, Encarnación. Pero da fonda tristura que aínda hoxe o afoga cando lembra aquel momento, tamén soubo sair como a de todos os contratempos que lle deparou a vida. E cos anos, o enorme baleiro que entón quedou na casa familiar encheuse ca alegría da súa propia familia, a súa muller Angustias, o fillo e a filla, as 3 netas e a presenza constante de seu irmán Ginés, o seu apoio de toda a vida. Grazas ao cariño que sempre se tiveron os dous, superaron o golpe da perda de súa nai e co amor de seu pai e ca ilusión pola música, aquel Javier neno volveu sorrir.
Javier levalle 5 anos a seu irmán Ginés e aínda hoxe se nota o respeto que o pequeno lle ten ao irmán maior. Os dous recordan con cariño os inicios na música, as horas que Javier pasaba escoitando a Gerardo Silvosa, o zapateiro, que todas as noitiñas se sentaba a tocar a gaita nunha pedra que había na rúa, o carón do seu taller. E o zapateiro tiña o taller ali na parte de arriba. E aí era por onde viña eu, e o coio estaba aquí. Aquí. E un coio así de grande. Sí. E claro, chegabas, andabas no coio, e a tocar, e eu a escoitar. E daí foi onde naceron as miñas piezas de primeiras, que fun sacando ali da palla de centeo primeiro. Ás veces non sonaba ben, pero digo, pois esta nota non é. Hai que cambiar a esta. E pois xa iba a dar ali, e xa salíame, todas as que sabía ele, sabía eu. Ese zapateiro, que lle oía as pezas da gaita, un día que chegou ali, vexo ali un aparato ali posado, ali nunha estantería. Dixo, Gerardo, e isto que é? Sí. Dixo que é unha flauta. Sí. A ver. E dixo, toma. Mira, era unha flauta normal, unha flauta travesa desas de ébano, coas súas chavas e toda a cousa. E dixo, deixasme levar. Leva. E depois eu, en vez de tocar coa caña da escoba, que fixera eu, que as notas estaban mal repartidas, aquelas estaban mellor. Entón tocaba máis a gusto que hubiera, carai. Cando sabes ti que che empezou a gustar a música? Cando ías tocar a Gerardo Zapateiro? Bueno, Cando? Como sí, soubeches? Bueno, é que eu dime inclinar por eso, e despois, claro, o meu pai ajudoume moito. Non había pa grandes luxos, a cousa estaba difícil, estabades en plena guerra, pero teu pai comprouche unha gaita. Bueno, porque ele viu que eu estaba afanado aí e tal. E un día chegou sin me dizer nada, Chegou, toma, a ver que faz con isto. E ti que cara puxeches? E eu collía o play, e claro, isto tocaba, pero logo paraba de soplar, a gaita paraba de tocar. Home, claro. Había que graduar. Eso costoume algo de traballo, pero despois aos poucos días xa estaba. E despois o que tocaba antes na palliña e despois na flauta, xa saliu unha gaita. As pezas que nos vas tocar hoxe ca gaita, de onde saliron? Pois de un gaiteiro que había aquí moi bon. Chamábamos Toño de Rigueira, pero era todo conocido por Rigueiriña. Quanta familia, ovvero, non c'ho io misera. Nunha reviravolta da vida, Javier chegou a coincidir durante 10 anos tocando ca súa neta maior, Lucía. Foi no grupo Leña Verde. Unha experiencia da que os dous disfrutaron moitísimo, ata que Lucía tivo que deixalo polos estudos e o traballo. Pero aínda hoxe lle cae a baba cando ve a seu avó en riba do escenario. O curioso é que non aprendeu a tocar con el. Hai que dicir a verdad. Comigo non estuvo como profesor, porque eu nunca soupe enseñar. Nunca soupe enseñar porque a mí nadie me aprendeu. Non é que non soupera enseñar, é que ao mellor non tiña esa paciencia de... Claro, como el sempre fixo todo sol, ao mellor lle dicía hasta que non é así, que isto ten que tal, pero o padriño non me sale, o padriño non sei que, pois hai que machacar. Javier aínda conserva esa exixencia que lle permitiu aprender a tocar el só cando era un neno.
observando como movía os dedos Gerardo Zapateiro, cos ollos tan abertos como hoxe o mira a el Mateo, veciño e o seu maior admirador, cando o pai de Javier lle mercou a súa primeira gaita, pois tería a mesma idade que a este pequeno agora. Pois este neno é un gran amigo meu, que vive aquí cerquiña da nosa casa, e é moi amigo da música. E dentro de pouco tempo vai saber tocar o acordeón e non sei que máis, que xa pensa ir á escuela. Estes pequenos son os que teñen que empezar, porque cando hai así idea e gusto, pois mellor. Fixeches un dúo con teu irmán, con Ginés. Bueno, coa se foi... gaita. Sí, coa gaita. Cando Ginés tiña 9 anos ou algo así, Bueno, moi pequeno. sí, fomos a algún sitio naqueles primeiros tempos. Non sei que dicíamos unha egua. Que ibedes no cabalo, na egua? Iba ele, eu, o meu tío, mas íbamos andando. Pero era para leválo pequeno e traílo de noite. Eu recordo que estaba tocando e dormía. Pero o meu instinto seguía, o ritmo e todo. E a veces, timpirin, ao sacar o mellor meu irmão algo que vía que ou a ver, ou tal. O sea que, mira. Pagaban vos? Sí. E canto cobrabas, acordaste? Eu tinha anotado algo deso. Bueno, que Eu facías? que sei, 10 pesetas, cada un ou así. Pero 10 pesetas pa Ginés, que facía con elas que tiña 9 anos? Bueno, Ti xa tiñas 13, 14, xa tal. bueno, sí, nada, estaban ali, aí no bolsillo e... E teu pai que decía? Nada, moi contento porque non facía falta pedirle a él. Por nosos vestiños, comprábamos calquera cousiña. Que comprabas? Nunca fomos gastadores. Un día vi uns zapatos que me gustaron moito. Bueno, gustáronme. Dixen, ten dous pares iguales que este. Sí, pois demos dous. Un para o meu irmão e outro para mí. Javier e Ginés percorreron ca gaita e a caixa as festas da contorna ata onde podía o pequeno, claro. Lembran dúcias de historias de todo ese tempo e seguindo o fío das festas poden contar a súa vida. Daquela non había moitos gaiteiros, eles eran coñecidos como os de Silva. A xente facíalles gracia ver aqueles dous pequenos tocando e chamábanos moito para animar as festas e ruadas que durante todo o ano eran as únicas ocasións de ver xente distinta a de todos os días. Aquí había moita mocedade. Sí, Xuntámonos aquí ao mellor un domingo pola tarde, ia a tocar, ia a bailar, ia Aquí era a festa de inverno, era o San Blas, porque era cando era a matanza dos cochos, entonces, claro, había as costelas asadas frescas e o raxo e todo eso. O lacón. O lacón xa salido do asado. E a veces, pois, víamos aquí tamén tocar despois. Facía moito frío algúns anos. Ai, así. Porque era en febreiro, pero... O 3 de febreiro.
Javier ten un repertorio moi antigo, é dicir, recorda pezas, a mí recorda as pezas e contache de quen aprendeu, en que momento, en que, sabe, anécdota, sabe, si chovía ese día, e estamos igual falando de 40 ou así. Entón, pois hai cousas moi originais, hai, pois, home, a min penso que o que máis sabería que destacar é o tema da perrusalda, que é un baile solto propio daqui da zona oriental de Lugo, bueno, bailes en outras zonas fora de Galicia e tal, incluso nas zonas limítrofes do Navia, pero no resto de Galicia non se coñece. Que era a perrusalda? Que ouvi falar dela? Explica, Ai, por Dios. Ai, por Dios, eu non sei. Bueno, eso era que había aquí en Valmonte había unha familia que nos éramos moi amigos. Iba ás veces para ali pasar un rato con eles que eu disfrutaba moito. E para ali tamén viñen ali outros 4 ou 5 máis chavaletes de ali do pueblo. E cantaban eso da perrusalda, e bailaban. Ti bailador non eras? Non. Pero a letra seguro que ainda che acorda. A letra, bueno, era... Si quieres que te cante la perrusalda, sácate la camisa y quédate en falda. Olé morena, olé salada, olé morena, viva quien baila. Pues la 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 la. Un día que o meu pai foi a Lugo, pois daquela había aí 2 cafés que tiñan orquesta. Así na hora do café, pois a xente iba para aí, escoitaba a música e tomaba o seu café ali e tal. E el, que sentiu tocar, entrou. Fui ali xunto dun músico. E dixo, bueno, ten que perdonarme, pero queria fazer unha pregunta. Eu tiña un rapaciño que estaba entusiasmado en comprar un saxofón, pero eu non sei onde ir por el. Se usted me pode axudar algo. Un compañero del tiña un taller de arreglo de instrumentos, de música e de todas as cousas. E claro, coa dirección que nos deu, fomos ali os dous. E preparou o saxofón, niqueladito, con zapatilhado de novo e toda a cousa, e trouxeno para casa. Co saxofón, Javier deu un paso de xigante na súa carreira musical. Entrou na banda de Pena de Castroverde. De feito, foi o propio director da banda que o escoitara tocar a gaita nunha festa quen o animara a mercar o saxofón e a aprender solfexo. Con iso abríronselle as portas para tocar en orquestras e para seguir cumprindo pouco a pouco as súas enormes ansias musicais. Que se ir a Madrid a aprender a tocar o acordeón. Sí, porque seguro que en Lugo había profesores e a xente que soupes enseñar, pero eu non os conocía. Canto tempo tuveches os meses? Estuve desde o 7 de noviembre hasta o 1 de marzo. Bueno, e como foi o desembarco en Madrid? Ti que o sitio máis longe que foras fora a Lugo. E de repente chegas a Madrid? Moi ben, porque non era como a hoxe, que ali non había, eu andaba soliño por ali dentro. Ben, e o castellano levábalo practicado xa? Moi ben. Sí? Sí, porque na escola todo era castellano. Ai, amigo, claro. Os días que estuvemos, non, aí defendíame mellor que con ninguna cousa. Javier, por aprender a tocar, defendíase do que fixera falla, e que xa tiña porte de artista. Esta foto fixo en Madrid, tiña 24 anos. Era entón o disciplinado alumno de don Mario de Andrés, mestre de piano e acordeón. Aproveitaba cada minuto porque non se podía alongar o tempo do curso, que custaba 80 pesetas ao mes, máis as 750 que lle cobraban na pensión. Así que despois de 4 meses de clases volveu a Andión. Encargou con Ginés unha batería a Casa Luna de Zaragoza e a tocar de novo, esta vez boleros, rumbas e pasodobles en orquestras e salóns de baile. Eu cantaba algo mellor que a Javier.
Sí, foi o que eu digo. É o que eu diga. No, Javier tiña outras virtudes para a música, para compoñer, porque claro, oía unha canción por aí nun sitio, aquelle un papel, facía 5 rayas do pentagrama e ti, despois. E claro, xa o facía, xa se lle quedaba. Gozábamos de aprecio de a xente, así, a saludábamos, respetábamos, e además pedíanos cancións. Eu recórdome de que como eran estas cancións, bueno, que era un... Rancheras. Sí. A xente, pois, bailaba por ali moi ben, así. Unha canción de Cantabria. Ai, tamén, esa sí, esa tamén. Yo no la quería, ole, ole. Sí, todo. No la cortejaba nadie. Y ahora que la quería, ole, ole, no sé cómo era, la cortejan los chavales. Sí, había moito, sí. Ai, Dios mío. Terminaba de decir. Javier e Ginés foron inseparables. Tocaron xuntos ata que con 23 anos Ginés deixou a casa familiar e marchou vivir á Coruña. Desde que eran nenos encheran esta casa ca música, algo que alentou seu pai, que lle encantaba escoitalos. Para deixarlles tempo para a música non dubidaban facer o traballo del a máis o que lle tocaba aos fillos. Traballar para que nosotros disfrutáramos. Sí. No, Dito sí. Apoyounos, sí, el gozaba. Dito sí. Apoyounos sempre todo. Ele estaba entusiasmado. Sí. Ele estaba contento. O teu pai, por moitos caprichos, non che daba, pero os da música dabaxos todos, Pois sí, é verdad. É verdad, sí, eso é verdad. Como se chamaba? Jesús. Jesús como era Rodríguez Jesús? Carballés. Bueno... Disciplinado. Sí, moi traballador. Os pais de antes eran máis moi traballador, moito. El non recelaba, que sei eu, dobrar o lombo e facer todo para ter vida. Escasos nunca estuvemos, como dicir, escasos, pero tampouco moi... Era unha casa de homes. Tínhamos unha servienta, unha chica que, cando morreu miña mãe, xa estaba aquí con nos e continuou. Cantos anos tiñas ti cando morreu tua nai? 9. 9 anos. É como se vivese unha nai? Mal. Moi mal. Que falta cando falta unha nai? Ai, por Dios. Eu non sei, porque eu vexo por aí nas más casas onde hai, que é o... Bueno, non sei, o albergue de todo, a caricia de todo, eu non sei explicar. Pero eu non sei, pero o pai foi bon, non sei, eu non sei como dicir, como mai non conocín, pois este foi como mai a pai.
Despois de todo o vivido, hoxe os días de Javier pasan moi tranquilos. Non toca o acordeón polo que pesa desde que hai anos estivo moi enfermo. Pero a música segue con el. Gustalle escoitar zarzuela, copla e o seu adorado machín, e sobre todo o disco que ten grabado con leña verde. E ademais da música e pasear, aínda axuda a familia no que pode, sobre todo a Angustias, a súa muller. Hai 2 anos celebraron as bodas de ouro, pero aínda recordan como se fose hoxe o primeiro día que se viron e o nome de cada unha das festas nas que se volveron a topar ata facerse mozos e casar. Porque tamén foi a música que levou a Javier a coñecer aquela moza fermosa que vivía só a 6 kilómetros, pero a que nunca tratara antes daquel día no que por fin o contrataron para ir tocar o acordeón á casa dela. Eu sabía que había esas mozas aí e outras máis nese pueblo e noutros máis por En que diante. pueblo era? Era de Fraialti. Xente que sei que hai, pero que non tuve un contacto. Eu non tuve un contacto con moitas mozas que había por aí, sabía que sabía. Pero o malo de estar tocando encima do palco é que non había contacto coas mozas. Que, claro, como Claro, non se podía estar nos dous sitios. Menos era algo tamén do que eu, cando tocaba outro grupo, nos íbamos bailar ali coas, Ai, amigo, coas era un chicas momento. e todo. Había que aproveitarlo. E que che gostou a ti de Angustias? Bueno, parecíame que se movía así de un lado para outro, esas cousas, e esta rapaziña, pois caime ben, pero non máis. Logo pasou unha temporada larga. Pero logo coincidimos nunha festa, as Neves, chamai aquí. Saludeina, e digo, bueno, tu tes alguén que estar contigo hoxe? Eu non digo nada. Logo podemos estar xuntos, podemos. E tomamos así. Despois veu a festa do 15 en Meira, e había de invitar ali tamén unha familia. E logo vémonos o 15, sí. Logo había outra festa máis adiante, dali a pouco, vémonos, sí. Foi verdad, Sabes o que foi pode así. dicir? Pode dicir Eu conocino que- eso, foi tocar ali a nosa casa, porque casouse Carlota. Casouse unha irmá miña, foron eles tocar. Había moita juventude ali. E dormir, claro, despois desde aí, pola tarde nos había víamos, pois ben. iban ali ao palco xunto dos músicos para dedicar piezas así uns a outros. Había unha canción Pial Canela. e era me gustas tú e tú E nada máis que solamente tú. E hasta que chegou o 27 de xunio de 1957. Eso é. E así foi. Ojos negros, piel canela, que me llegan a desesperar. Me importas tú y tú. Cando te casaches con ela, teu irmán Ginés te che deu un abrazo. Eso foi cando eu dixen. Cando dixer. Sí, porque estábamos xa cansados da vida que tiñamos. Porque non é que estuvese un aburrido, porque íbamos indo ben. Pero, claro, non ter unha muller propia nunha casa que rixa, faltar unha máis, falta todo. E cando chegou Angustias, claro, que cambiou? Bueno, cambiou porque xa éramos unha familia de outra maneira, xa era... En que se notou na casa? En que se nota? Ai, unha muller vale moito, carai. Espera, repite. No noso caso vale moito. No noso caso valía moito propia, quero dicir. Claro. Bueno, pois, cando xa tínhamos acordado a boda e esas cousas, bueno, pois sí, vamos ser un pro outro e na máis. Entón digo yo ao meu irmão, bueno, estamos de acordo en casarnos, Inés. Debe chorar. Xa era hora que na nosa casa cambiase un pouco todo. E así cambiou.
A música, sempre estuveches a música... Gustoume sempre, sí, sí. Por qué? Por qué? Porque naceu eso en min e non aparto. Ás veces hai algún ao mellor que se pon aí a xogar a baraxa. Eu non sei por que che custa tanto a música, como a ti xogar. É igual. Se tú estás a gusto con eso, pois eu estou a gusto con isto. A música foi unha fortuna para ti, Javier? Sí. Da tua vida, se tuveras que cambiar algo, cambiarías algo, non? Non cambiaría moito, non. Non, estou contento. Estou contento, estou. Contento, contento. Mira canta xente aquí, Viñamos a verte todos. Moi contento. Porque nos dixeron que eras un músico e mira, tiña razón, Moitas gracias. Bueno, pois, gracias a vos, Que non pensei que sería tan popular ou que chegaría a ser tan popular como... Pero se non estamos ya tocando. Me parece que ainda non lles dixeches nada de outro instrumento que intentaches tocalo. A ver. Porque nesta casa aquí, na lareira, había arriba un pequeno desvanciño, chamabanlle, bueno, era a alcoba, que era o dormitorio. Que falamos daqui. Bueno, e arriba había un violín. O violín foi o que quedou da cega de Arcos que llo cambiou Manuel por unhas tocas. Bueno, pois o violín tamén empezaches a darlle, pero... No. Un ergalleiro. Criou todo despois. E a armónica. E a armónica. Arsenio, que tiña aí unha armónica.